representativo, participativo, ambicioso e investidor. Así é o novo Plan Galego de Investigación e Innovación, a folla de ruta do impulso a I+D+I que a Xunta de Galicia implementará ata 2027. Este plan nace dun proceso participativo e aberto co ecosistema empresarial e investigador de Galicia, a través de mesas de traballo e cuestionarios para recoller achegas. O resultado é un conxunto integrado de actuacións arredor de 5 programas verticais: talento, coñecemento, innovación e emprendemento, colaboración estratégica e posicionamento. De xeito transversal, 4 iniciativas de alto impacto enfocadas en ámbitos estratégicos: biotecnoloxía, tecnoloxías profundas, tecnoloxías limpas e innovación dende a demanda. O plan complétase cun eixe básico de simplificación administrativa para facilitar o acceso ás medidas de apoio contempladas nos seus programas e iniciativas. Priorízase tamén reducir a fenda de xénero e garantir a igualdade de oportunidades. Neste mapa de actuacións destacan 3 grandes novidades: as iniciativas de alto impacto en ámbitos estratégicos para a transformación de Galicia, así como os plans locais de I+D+I, co obxectivo de expandir a innovación polo territorio e mellorar os servizos públicos. A creación dunha fundación para a atracción de talento científico excelente e novas medidas para a transferencia de coñecemento, como o impulso do emprendemento innovador co modelo Venture Building e unha oficina piloto de valorización para o sector biotecnolóxico. Grazas ao esforzo conxunto de todos os departamentos da Xunta de Galicia, o novo Plan Galego de Investigación e Innovación conta cun orzamento superior aos 1.310 millóns de euros para despregar 165 instrumentos de apoio. Unha forte aposta á altura da nosa misión compartida: transformar Galicia a través da ciencia e da innovación.